Santa María, Madre Deus Manuel, a un sol tan poderoso, porque era muy cruel, e por enda os cristianos desamaba máis que a este sol dan chamaban per su nome bondo dar, que Egipto e Alapa había seu mandar, e domase camela, e por ende guerrellar, quería sempre a cristianos e facerlles moito mal. Este seu homes traía con cristianos toda vez, por saber máis a facende un deles saber lle fez, que se fillase Tortosa, Canaria y Gran Pres, de máis que ella defendese non había tal cual, Ni un poder deste mundo de gente nada no val contra o poder da Virxe, case todo espiritual. Die por qué me feciste con mía hasta aquí vir, diciendo que esta vila no se podía bastir, domes armas de maneira que me podese guarir, e eu vello a bastida como non vi outra tal. O mouro con moi gran medo lle repose esta razón: Senor, cuanto vos eu dice verdad, este é al non. Mas todestes cabaleiros vedes que dos ceos son cachús brancos son e claros que neven en cristal. Entón o soldán lle dice: "E que buscaron acá?" Dixo o mouro: "Per mandado da Virgen, Madre de Isá, veron que de unha igrexa dentro en a vila A, que está preto dos muros da parte do Aral." O soldán dixe ao mouro: "E no Alcorán achei que Santa María Virgen foi sempre, pois isto sei, guerra per nula maneira con ela non fillarei, e daqui me torno logo e faz tanguelo tabal." Ni un poder deste mundo de gente nada no val contra o poder da Virxe, case todo espiritual. E quando questo vedi
Espíritu